Buscamos algo que botarnos a orella esta fin de semana, ainda que o Entroido seguramente vai reducir considerablemente as propostas de música en directo roqueira para os amantes deste estilo estes días. Non sei se me trabuco. Lle preguntamos a Fernando Sampedro, no nome do rock and roll sempre, claro. Fernando, que tal? Moi bons días. Moi bons días. Pois sí, tes toda a razón, porque un deses enemigos habituais dos concertos de pequeno formato en directo, pois son os carnavais, o Entroido, especialmente, pois, claro, onde se celebra e ten moita tradición, pois, como aquí en Galicia, non? Bueno, que se lle vai facer, oye, son 4 días ao ano, tampouco pasa nada, porque unha fin de semana non teñamos oferta decente de roquerío, pero bueno, fastidia ainda así, non? Bueno, pero este programa tamén non é só para falar de se hai concertos, porque aquí o que nos gusta é falar de rock, e se non hai concertos, pois buscamos outra excusa, non? Claro. Non nos queda outra. A ver, concertiños sempre hai, pero claro... Que merezan a pena, non? Claro, que é o de sempre, que si bandas de versións, tributos, algún evento gratuito por mor do carnaval, aí con moita pachanga, que si os de quilomberos de Monte Alto, bueno, eso non o considero. Bueno, pero non son moi roqueiros os quilomberos de Monte Alto. Eso está claro que non. Pero bueno, xa digo, é un dos enemigos habituais dos concertos en directo, pois como son tamén as Navidades, ou algún fin de semana, as datas señaladas, o San Xoán. Entón, bueno, aí como xa estamos en plena tempada de festivais, aínda que se o San Xoán cae en fin de semana, bueno, a ver, que pode dar un sopapiño ao festival de turno que se celebra aí, pero bueno, se vai igual. Cada cousa ten os seus fans. E xa digo, pois eso, un dos enemigos habituais. As noivas e mulleres, tamén de moita xente. E logo, porque non son roqueiras en xeneral ou que? Bueno, hai que non, hai que sí, pero tamén as hai que non, que por desgraza é o que predomina. Entón, é que eu estou harto de escoitar esa excusa de es que se mosquea mi mujer, si voy. Bueno, hoxe haberá que decir o meu home, non? O gallá, algún hai tamén, pero son os menos. Ao revés, se escoita menos. É que meu marido me riñe. Algún caso coñezo, teño cerca. Pero vamos, que non é o típico. O normal é ao revés. Nos guste ou non, pois, é un público, pois, sobre todo masculino, así, nas salas pequenas, nunha proporción, bueno, imos decir, de 60-40. Masculino versus femenino. Pero bueno, non deixa de ser unha coña todo isto. Entón, pois, bueno, sempre nos quedan as alternativas de ler un libro musical, os hai moitos moi variados. Mira, ainda que a mí non me guste, pero lle recoñezo o pan e a sal, se publican ahora as memorias de José de Santiago, Enemigos, desde el Jergón, título tamén de unha das máis famosas cancións, ainda que a min o tipo me repatei, personalmente, estou convencido de que este libro de memorias que publica ahora é máis interesante que toda a súa música. Estou convencidísimo. Pero bueno, non o penso averiguar, pero sei que Los Enemigos, pois, é unha banda que merece respeto, que ten moitísimos seguidores, non? Para que vexades que aquí non só falamos do que me gusta a min. Non, cando non che gusta falamos mal, pero... Exacto. Pero mira, xa digo, estou convencido de que o libro é máis interesante que a música de José de Santiago. A min non me gustan os ilegais, co gallo do recente falecemento de Jorjón. Bueno, a mí non me gustan moito, non son a meu cup of tea, como decía outra, pero recoñezo, a mí sí que me gusta o personaxe de Jorjón, a mí sí que me parece interesante. Desgraciadamente descubrino tarde, pero me parece un tío, pero moi interesante.
Hombre, que levaba pouco tempo, só 40 anos. Bueno, pero eu non era desa corda, era máis doutras. Pero bueno, como tamén me parece interesante máis Jorjón que él, me parece tamén interesante Robe e Iniesta, pero a mí me gusta máis Jorjón, por lo menos. E todo o que decía, igual que me gusta Loquillo, sin que me encante moito a súa carreira musical, pero me parece un tío súper interesante. Sí, claro que sí. Bueno, pois ese é un libriño. Outro que tamén é bastante interesante, pois gusta ou non a banda, eu non son fan tampouco, pero sí li no libro e gustoume. Se reeditou en versión ampliada, pasaron 10 anos, obviamente se reedita por o seu 10º aniversario da publicación, un dos poucos, porque a verdade é que son poucos, que falábamos de mulleres, dunha roqueira de King Gordon, a baixista de Sonic Youth, pois unha das bandas pioneiras do rock alternativo da segunda metade dos 80 e de todos os 90, pois King Gordon escribiu a súa autobiografía, que agora, xa digo, cumpre 10 anos, e se publica en España tamén, versión ampliada. A banda xa fai anos que non está activa, si os seus componentes pois siguen na música, de feito, pois o líder, a Thurston Moore, o podemos ver na Coruña fai non moito, 2-3 anos pode ser, e que se non me equivoco eu non poidera ir, creo recordar que hasta fora no Ágora, non estou moi seguro, igual estou metendo a pata, pero que pola Coruña pasou, vamos. Thurston Moore, Sonic Youth, non. Entón, pois, bueno, outra alternativa, tamén podemos ver algún documental, película musical, sempre hai cousas. Ou se non, pois mira, ir facendo deberes para a semana que ven, porque esta fin de semana, vale, non temos nada para nas salas, pero nada interesante, quero decir, para un gusto. Pero para a semana que ven, por exemplo, o sábado 21, que está repleto, hai 4 eventos, así... Caramba. Que eu me de conta. Evidentemente non vou poder ir aos 4, pero vou intentar ir a 3. Non podes ir aos 4, eu pensei que tiñas o don da ubicuidade, que salías dun, vías a mitade e logo corrías para empezar a ver o outro, e logo chegabas ao final do terceiro. Si consigo chegar a 3 dos 4, podo me dar con cantos nos dentes, E tamén te pode dar un infarto, se vas moi correndo, esperemos que non, o sea que non vayas correndo. Home, un está longe, pero é o máis vespertino, entón, pois, logo unha vez de volta na cidade haberá que ir facendo encaixe de bolillos. A ver se vas facer como un que sei eu, que son eu, que unha vez fun a 2 bodas no mesmo día. Pois mira, tamén é o mismo, porque non, unha pola de sesión vermú mediodía tarde e outra pola noite. E outra foi pola noite, cheguei apenas, pero cheguei, pero bueno. Pois tamén debiches acabar bonito ese día, Sí, o día seguinte foi de ayuno total. Bueno, o mesmo traxe xa che serviu para as dúas, non? Sí, pero a miña acompañante estreou dous, como xa sabes que a coquetería, lóxicamente, fixo moi ben. Pero eu fun co mesmo, Fai ben. Cambiei de corbata, eso sí. Bueno, pois... E ti cambias tamén de camiseta cando vas dun concerto a outro no mesmo día ou non? Non. Xa sirve a mesma para todo o día. No, pero iba a decir que a garabata, pois, vale, non xa recortaron, ni... Non o permito. En ningunha boda permito eu eso. Non. Ni acabache con ela na frente, tipo a modo de bandana. Non, eu son moi tranquilo, solo bebo en casa, nada máis. Bueno, pois ese día, pero bueno, nos estamos un pouco adiantando no tempo, pero sí quero que lle poida interesar que faga uns pequenos deberes, porque ese día 21, o sea, estamos falando aínda do sábado que ven, que xa comiche descocido, pasou o enterro da sardiña, todas estas cousas, pois o sábado 21 en Carballo, así ás 7 da tarde, vai ser o primeiro evento meu dese día, pois vos convido,
aparte con acceso totalmente gratuito, a unha charla, logo con posterior actuación musical, sobre Grant Parsons, un dos pioneiros do country space rock, non, que se dou en chamar, un tipo moi peculiar que comezou participando con The Byrds, no disco Sweetheart of the Rodeo, o único que grabou coa banda de Roger McGuinn e Jim Clark, na que viraron definitivamente o country máis tradicional, pero con certas gotas espaciais, non? Dous en chamar eso, ese space country. E logo, pois, montou a súa propia banda tamén con o seu compañeiro de verso, baixista e mandolinista, Chris Hillman, The Flying Burrito Brothers, e logo pois tamén grabou 2 discos en solitario antes de falecer aos 27 anos, xa sabemos a lenda dos 27, de que en aqueles anos todos morrían, bueno, en aqueles neste século, porque Amy Winehouse tamén tiña 27 anos cando morreu. O número maldito, ou que? Sí. E bueno, Grant Parsons, bueno, hai moitas lendas, non, alrededor del, pero bueno, así resumindo brevemente, pois eso, aparte do seu legado musical, pois ten, despois de morto, os seus amigos correron unha aventura polo deserto para ir esparcir as súas cenizas no deserto de Joshua Tree, en Mojave, non? Donde, bueno, un sitio pois moi especial para ele, que de paso que facía unha especie de ritual chamánico. Bueno, incluso hai unha película sobre isto da que non recordo agora o título, porque xa se sabe que a miña memoria a veces un pouco eu non dixen nada, No, pero xa o digo eu. Pero bueno, eso, falaremos desa película tamén. O próximo sábado, xa digo, día 21, en Carballo, na biblioteca, que tampouco recordo como se chama. Bueno, a ver, se van a molestar en Carballo. Dice, pero este señor vai vir aquí e non se acorda. Estou eu fino, que son demasiadas cousas, crédeme. Esto do rock eu traballo 24/7. Bueno, pero se vos digo que é dentro do ciclo Curruncho Pop, entón xa está localizado. Biblioteca Municipal Rego da Balsa, digo cho eu. Efectivamente, ves, Rego da Balsa, moi ben, pero que para eso te teño. Para eso me pagas, non? Claro, para estas cousas. Biblioteca Municipal Rego da Balsa, en Carballo, pois a partir das 7 da tarde haberá primeiro unha charla didáctica sobre quen era e cal foi o seu legado musical e as súas armadanzas, este gran artista adorado e pioneiro, non, dentro do country rock chamado Grant Parsons, que faleceu pois fai máis de 50 anos, aló por 1972. E bueno, o servidor ten a honra de participar nesa charla contándovos un pouco e con mellor memoria eso está de seguros. A película non se chamará Ayúdame con el muerto, algo así? Pois pode ser que ese sexa o tonto título español. Sí, se chama en realidad sería Grand Theft Parsons. Grand Theft Parsons, sí, facendo a parodia de Grand Theft Auto. Efectivamente. Sí, é ese. Que, por certo, sale Michael Shannon, Robert Foster, Johnny Knoxville, Christina Applegate, bueno, ainda ten un reparto así curiosiño, non? Sí. A ver, a película non deixa de ser un telefilme. Pero bueno... pero con un pouquiño de luxo, ¿no? Por lo menos de un pouquiño de pasta meteron no elenco, por lo menos. Sí, foi un proxecto auspiciado por Johnny Knoxville, que moi sí, ¿no? Xa o decimos todo. de Grant Parsons. E bueno, pois, a ver, non sei se actualmente a película está disponible en algunha plataforma española. Pode ser que sí. Xa ten uns cuantos anos.
bueno, pois mira, é un acercamento, non? Con un toque simpático, porque se centra aí non sal Gran Parsons, é xa cando o que ocurre, o que sucede despois de morto, o que a movida que montan os seus amigos, non? Pero bueno, si queredes coñecer máis a fondo a figura de Gran Parsons, a excusa para este curruncho pop que se celebra en Carballo, pois é a publicación dun libro sobre a figura de Gran Parsons, un libro, bueno, de recente aparición, ademais escrito por unha historia oral, non? Que a min é un formato que me gusta moito para os libros. É un libro que se chama Caballos Salvajes, que, bueno, pasa por ser a primeira biografía, historia oral, en español sobre Gran Parsons, non? Está escrito por o compañeiro periodista Jordi Pujol Navao, dito así con acento catalán, pero sin ánimo de parodia. Bueno, pois falaremos un pouquiño dese libro. Vos convido a facervos con el, se vos interesa o personaxe, tedes, pois, casi 10 días para leelo, e poder vir a coñecer algunha aventura máis sobre este personaxe, e sobre toda esa escea de Angelina, non? Dende os Verds ata a morte de Gran Parsons, que bueno, pois é un capítulo moi interesante sobre da historia do rock, non? Mais concretamente, pois, do country. Así que, pois mira, podedes ir facendo deberes, vendo esa película ou lendo este libro, Caballos Salvajes, que ademais, pois, mira, feito por un español, non? Que ten máis méritos. O fácil é que escribira, pois, algún amigo de Gran Parsons, que tamén os hai, pero bueno. Por certo, ahora que dixo da película, na plataforma Google Play, que non sei se eso existe, pero eu que vexo é aquí buscando na web, a IA, que tan solicita ela, nos dice que en Google Play parece ser que se está disponible o filme. A ver se é verdade, que logo busques e non aparece, pero bueno, por si acaso. Xa saben que hoxe as plataformas é máis fácil atopar unha película nunha plataforma que poderla mercar, como se facía ata hai ben pouco. E agora non podes mercar unha película. Sí, está complicado. Incluso dos discos, os dos CDs de música tamén. Hoxe podes escoitar nunha lista, podes escoitar nunha das plataformas que existe, pero para mercar un disco é máis complicado. Sí, non, tens que tirar de plataformas como Amazon, por exemplo, que, home, sí, a verdade é que é moi sinxelo, con 2 clics... Sí, pero a mí me gusta ir... ...a casa o día seguinte ou en 2 como moito. Mira, fixen un descubrimento, Fernando, hai pouco, descubrimento non, porque ti xa falaras en algún programa aquí, dunha tenda, aparte de, vou decir nomes porque non estamos facendo publicidade, en Radio Culleredo non temos publicidade, eso o sabe a xente de nai tempo, o sea que non estamos, ninguén nos paga. Aparte, na Coruña, se queres mercar discos, antes tiñas Portobelo, pero hoxe hai moi poucas tendas, ou vas ao FNAC, ou vas a La Galleta, creo que se chama así, non? Que está pues, nesa estreita de San Andrés, meténdose xa cara ao mercado de San Agustín, e ali descubrín eu, bueno, fun feliz fun feliz, hai pouquiño por Nadal, entrei para ver se encontraba un merchandising para o meu fillo, e entrei nun mundo que pensei que se extinguira. Porque había de todo, camisetas, discos que había tempo que non vía, discos que lembro históricos, en vinilo, en CD, cintas de casé, bueno, un paraíso para o que lle gusta realmente, pois
poder mercar unha peza de cultura. Tamén hai que ir coa carteira preparada, Coa carteira preparada porque, bueno, eu porque iba como muller, e a muller, gracias a Deus, é a parte a que me ancla, non? A que me dice, onde vais? Porque senón, bueno, me tería deixado ali, pero un montón de cartos, había un montón de cousas, e quero dicir que son... A mí non me regalaches nada. Non, porque non merquei nada. Que desastre. É que non cheguei a mercar. Por eso digo, hoxe é moi difícil atopar, por eso digo, non sei se, ao mellor ali atopamos a película, a de Graham Parsons. Creo que non teñen películas, Non tiñan películas. Eu vin algún DVD, a ver se me confundí. Sí, bueno, pero... algún documental, a lo mellor. É pouquiña cousa, sí. Bueno, pero Sí. quero dicir que ali teñen... Non sei nin se está editada en España esa película, Non sei, pero tiñan moita... Bueno, o triste título, a triste traducción, sí que hai, o sea que en algún momento se estrenou, por lo menos. Sí, bueno. Pero quero decir que, bueno, de paso, se algunha persoa pois quere mercar algo relacionado co cine, sobre todo coa música, bueno, pois que hai tendas aínda na comarca, menos mal, pero cada vez menos. Sí, que prácticamente é eso, é o que dixi, é a única. E logo, pois, sí, vale, está cenando o Corte Inglés, traballa moi ben. No, pero o Corte Inglés xa online. CDs non sei, pero cine xa non, que online. E CDs creo que tamén, En tenda ten pouca cousa. Sí, sí. Pero bueno, algo hai. Pero online sí que funciona moi ben. É o que hai. Pero bueno. É o que nos queda. Claro, por eso decía, se lles dá tempo e atopan as plataformas, pois cando cheguen ali a Carballo a ver a charla que ides dar, o mellor van cos deberes feitos. Claro, esa é a idea. Bueno, e que recomendamos así? Porque imagino que Graham Parsons será o protagonista da nosa recomendación para que eses deberes sexan completos, non? Home, pois, calquer cousa das que fixo, pero eu teño especial debilidade por The Gilded Palace of Sin, o primeiro disco de Flying Burrito Brothers, a súa propia banda, e bueno, pois con cancións como Sin City, non? Por exemplo, que bueno, que é unha maravilla. De feito, tive un programa de radio hai moitos anos, en Quack FM, a nosa emisora irmán, lo polo 2000, 2001, que se chamaba precisamente, era un programa, bueno, poñíamos música, comentábamos, bueno, sonaba moito country rock, pero a mí se me ocurriu poñerlle o nome de El Palacio del Pecado, en homenaxe precisamente a Graham Parsons, The Gilded Palace of Sin, El Palacio del Pecado. Así que, con tanto pecado, pois nos podemos despedir hoxe con este Sin City, nada que ver co cómic de Frank Miller, nin co adaptación de Robert Rodríguez, excelente por outra parte, pero isto é outra historia. Así que, pues, o noso personaxe desta semana, pasade un entroido con Graham Parsons, seredes máis felices. Pois seguro que sí, non te digo que non. Fernando, falamos de moito de rock a semana que ven. Efectivamente, mentres tanto, feliz entroido para todos. Que aproveite o cocido. Gracias. Non como de